Opa, xentiña da boa! Unha torta salgada hoxe. De chourizo. O que temos na casa, temos colgada a resta de chourizos aí. Non, cociña de neveira, cociña sinxela, cociña da boa. Ok, cantos grados? 180, velocidade de cruceiro. Aí o temos, ok. Tiramos. Ben, estaba esperando que prendera a luz. Temos as restas de chourizos aí colgadas que moitas veces non sabemos saber que facemos con eles, tanto chourizo, bueno, sí que sabemos o que facemos. Papalos, un anaco de queixo, un pouquiño de viño e listo, un anaco de pan e xa está. Certo, temos chourizos para comer así, temos chourizos para cocer, que non poden faltar nun cocido. Outros non lle poden faltar na tortilla. Igual que a cebola, eu sin un anaquiño de chourizo teñen toda a razón do mundo. Pero hoxe vamos facer unha torta. É o que temos, unhas verduras da horta. Temos un chourizo, mira o que temos, con estas verduras, unha cebola, un par de dentes de allo, un pouco de orego, un tomate frito, e vamos facer un pisto. E despois eu teño unha pasta filo, que tedes outro tipo de pasta, como pode ser a quebrada, como pode ser, pois, a que fagades vos unha base de empanada en kits, vale. Por que eu tiro? Pois porque é outro xeito. É moi gracioso de comer, é moi agradable, non ten tanto, non leva tanta pasta filo moitísimo máis fina, entón, pois outro xeito. E sobre todo, porque facemos honra a dúas palabras, estache e bo. Así que vamos a ver onde nos trae o gran Rafa Durán o mellor chourizo. Porque este, o mellor é o que eu traigo. A ver por onde anda, porque aquí tamén, aquí sí que andamos perdidos, Non sabemos se norte, sur, este ou oeste. Proa popa, babor, estribor. En toda Galicia faise como pan. Bo chourizo. Rafa, onde andas, compañeiro? Ola, Xoan, que amigo, oído na Fonsagrada, chef, provincia de Lugo. Porque se queres chourizo, eu veño onde está o mellor chourizo do mundo. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Queres chiste, non? Que lle di un chourizo a unha tixola. Tesme frito, tesme frito. Quen escribe estes chistes? Quen escribe estes chistes? Miña nai Manolo, que recendo, desprende este chourizo. Home, porque está feito con cariño e feito na Fonsagrada. Ah, amigo, está feito na Fonsagrada. Estou con Manolo, de Embutidos Buenavista, que me dixeron que fai uns chourizos que quitan o sentido. Eu, como reporteiro recadeiro, sempre veño onde está o mellor produto. Xoan, que pedime chourizos, non sei como vai a cociñalos, pero son vos, non? Home, lógicamente, tamén levan uns bons ingredientes. Por que son tan bons estes chourizos? Bueno, principalmente, como todas as cousas, a materia prima é o principal. Aquí, pois, nosotros, o que son os porcos, levamos todo nosotros ao matadeiro, traguemos todo, despiazamos aquí todo, é dicir, pasa todo polas nosas maus. Son porcos de aquí da zona da Fonsagrada? Porcos da zona de Sarria, de Lugo, de todas as zonas por aí, pero nos levamos ao matadeiro, se matan, nosotros os recollemos, nosotros os despezamos, e daí, pois, xa é onde se fai os chourizos. Xa este produto. Que, lógicamente, tamén influye a súa curación, o clima, e o pimentón. Porque aquí é un clima moi especial. Especial para isto. Na Fonsagrada, sobre todo, a altitud que estamos, pois, lógicamente, iso axuda moito ao embutido. Estamos ao ladiño de Asturias, ademais, aquí na liña, moi preto. Estamos ao lado que temos aquí a un paso a Asturias. Media familia asturiana, media galega. Media ¿no? asturiana e medio galega. Como os chourizos que temos aquí diante. Efectivamente. Que levan estes chourizos? Que carne levan e como se fan? Bueno, pois isto, principalmente, levan o que é o magro do porco, e o touciño mezclado unhas proporcións que se adaptan para que quede un produto homogéneo. Sí. Despois leva pimentón, allo e sal. Que magro do porco? Porque sei que cuidas moito o produto, quero dicilo. O magro dicilo. do porco utilizamos o que é do porco inteiro. Non utilizamos o que é a maza de xamón, non se embota. Botas o que é de panceta, o que é cabeceiro, botas el lomo e o touciño do mismo porco. Vale. E como che gusta a ti comer estes chourizos? Hombre, a mí en particular gústame crudo. Sí. Con un bon pedazo de pan da zona,
que é moi rico. É que vos vedes con que pasión o di. É como é o que vos dicía eu. É que o transmite de tal maneira que creo que está trascendendo a pantalla. Con un poquinho de pan da zona e como máis. É que un pouco pan da zona e un bon vasiño de viño. Da zona non podemos porque non o temos. Bueno. Pero bueno, tenemos un bon viño E ribeiro. temos sidra tamén aí ao lado, non? Tamén sidra. Xoanqui, vale o produto ou non? Por favor, perfectamente. Si non? Pois aí cho mandamos. Manolo, graciñas por atendernos. Non hai de que. E a ver se aprendemos algo nesa receita. Seguro que sí, que vamos a aprender. Moitas grazas, compañeiros. Bueno, pero ao final, como está mellor así, sen máis, ahora tamén, eu cando era cativiño, algo que non faltaba, sobre todo no Brao. Íbamos Álvaro máis eu, por ala por Pontevedra, vivíamos por ali, e facíamos con 4 paus. Raro que nos facíamos, por lo menos, non sei, pero varias veces no Brao, collemos un chourizo, metimos no peto, e baixábamos a ribeira, e ali facíamos, ahora non ni se vos ocurra, antes porque éramos uns degenerados, así literalmente, pero facíamos con 4 paus, ali nos sentábamos, cun espeto, un anaquiño de pan, e íbamos a cenar á praia, un chourizo, un anaco de pan, e facíamos así a distancia do lume, e despois metías no pan unha navalla, abríamos, e, joder, desde logo, esas son lembrazas de infancia. Que rico, O chourizo e a brasa, que rico. Bueno, pois aquí o temos. Comezamos facendo un bo pisto. E para eso prendemos o lume. Si non, mal imos. 8, 9 e aceite. Fondiño de aceite de oliva. E verduriñas. Eu tiña unha cebola. Vai para dentro, vamos deixar aí. Mentras quence. E agora usamos medio aproximadamente, así, medio pemento vermello, medio pemento verde. Outro día estaba falando de, me preguntaban, non, que normalmente que moitos cortan o pemento así ao longo. Que tío, cortas transversal así. O corto transversal primeiro, por dúas cousas. Primeiro, porque aquí está o pedúnculo. Mentras conservemos o pedúnculo, máis se conserva o que é a froita. Non estou falando dun mes máis, pero 2 días máis ou 3 días máis, sí, porque ainda ten restos de alimento por aquí. E despois, se bota 3 ou 4 días, moitas veces temos que quitar esta superficie, que é a que se puxo mala. Entón temos menos superficie que quitar que cortando ao longo. Pero sobre todo porque se conserva un pouquiño máis, deste xeito de cortar, que cortalo do xeito así ao longo. Unha cenoria, por suposto vai a ir, unha berenxena ou media berenxena, xa mirarei, este medio ollo porro, tamén vai. Ben, vamos a limpar as cousiñas. Primeiro que vamos a facer é coller un cunco para botar o lixo que nos vai sobrando. Este váleme perfectamente. O segundo é un pelador para a cenoria. Vale. Tedes unha cabaciña? Para adiante con ela. Eu non a tiña. Eu tiña berenxena e por iso é a berenxena. Hai máis motivos? Non, non hai outros. Se non, probablemente lle botara tamén a cabaciña. Isto, insisto, en falar así. Por qué? Porque en esta chevó facemos este tipo de cociña. Cociña que cheje de neveira e da casa. Non temos isto, botamos outra cousa. Despois dicen, non, un pisto non pode levar isto, ten que levar isto. Bueno, vale, na miña casa, en vez de cabaciña levar isto, porque é o que tiña. É así, é o razonamiento non o meu, é o que levan facendo as nosas nais, as nosas aboas, durante séculos. Durante séculos, hai que conservalo. Está moi ben, hai receitas que non poden moverse, receitas pechadas que é imposible cambialas, non podes facer outra cousa que non sexa así. Sempre poño exemplo e sigo insistindo do caldo galego. O caldo galego que non veñan con... No, en vez de botarlle navizas ou grelos, bótalle, eu que sei, brócoli. No. Pero estas cousiñas, si está permitido, por suposto, e débese facer ademais. Veña, continuamos. Isto o último. Por qué? Porque o ollo porro queimase moi pronto. Moi prontiño. Entón, por eso non queremos. E despois, aquí o punto dun bo
dun bo pisto, temos que outras veces mandamos rustrir moi ben a cebola, que colla cor e demais, non? Neste caso, que torre un pouquiño, pero non demasiado. A min, particularmente, gústame que a verduriña este un pouquiño ao dente. Non fai falta torrar como torramos, pois, por exemplo, cando vos falo dos arroces, que eu, nos arroces, solo torrar todo moitísimo máis, non? Buscamos o sabor ese doce que teñen as verduras de por sí. Neste caso, ese sabor doce o vamos a coller, sabedes con que? Ca salsa de tomate frita. A salsa de tomate frita xa ten un pouquiño de azúcar, xa ten el sabor doce. Se en vez de salsa de tomate frita usamos un tomate natural, perfecto. Pero salgamos un pouquiño e buscamos e botamos media ou unha cullerada de azúcar moreno ou azúcar branco, vale? O que teñamos por casa. Moi ben. Vale, quitamos o nervio. Aí e aí. Este igual. Ben e ben. Outra cousa que temos que facer tamén aquí, antes falaba da cabaciña, non? Porque en moitos casos tamén, pois, non, o meu pisto leva unha cabaciña. Xa vos lo dixo, o meu leva o que teña. Pero a cabaciña comese en cru. Non precisamos cociñala para poder comela, non? Pero aquí, ao usar a berenxena sí que precisamos, vale? A berenxena non a podemos poñer en cru. Entón aquí sí que temos que cociñala. Esta observación a fagua porque a cabaciña, se chego a tela, se a tedes, botade no último momento. E despois que solte toda a súa auga, se quedes que solte, pero no forno, cando estexa enfornado. Simplemente cos 5 minutos, que 5 ou 7 minutos que vai levar ao moi ben enfornado, pois xa se vai a facer. Moi ben, teño aquí o 7. Botamos un pouquiño máis de humedade. Si quixera a cebola máis rustrida, non lle botamos nada máis. Veña. Seguimos. O corte. Queremos que se note estes anaquiños. E onde vai a subir o sabor? Isto yo vou a quitar, vedes? Isto que sí que é bastante ácido. Onde vai a subir o sabor de todo deste pisto? Co chourizo. 2 deles vamos metelos dentro do pisto. Un non. Un vai a torrar, como cando eu era cativo na praia, pero sin lume. Vai torrar ca temperatura do forno. En discos finiños, xa veredes, cada vez está final, que vai vos gustar a idea. Sobre todo porque ese último chourizo que imos espetar por aí arriba, a grasiña vai soltar por enriba de todo. Canta imaginación teño, porque eu ca imaginación xa estou comendo, Vale. Veña. O verde para dentro. E agora collemos a culler de pau e xa lle damos unha voltiña, ainda non salgamos, Eu creo que é o momento xa. Agora de salgar un pouquiño. Aí está. Sal e pimenta. Listo. Aí está, témolo por aquí. Déxeme dar outra voltiña máis. E que se vaya facendo, que vaya abrandando toda a verdura. Que non perda o volumen. Sino deixando un poquinho máis en cru. Témolo lavadiño, vale? Queredes quitar a tona? Perfecto. Eu vou manter. Nas tonas, nas peles, é onde hai a maior parte de nutrientes nas verduras. Entonces, para casa,
Interésanos, non? Hai que cuidarse un pouco que non vamos a... Aparte que a mí gustame. Moi ben. Adentro. E por último, o allo porro. E aquí, eu creo que en 5 minutos, así o 7, imos a ter toda a verdurina lista, Despois o único que nos queda é botarlle esa salsa de tomate e o allo. O allo voulle facer o volcán aquí. Ui, falar de volcáns é mi madriña, pero sabedes que sempre o facemos aquí no medio é onde facemos o allo. Ahora vos lo digo, primeiro vou botar o allo porro. Moito me vacila o Rafiña co allo porro. Me di, o que usas moitísimo o allo porro. Encántame ese rapaz. É certo, volveme loco. Eu non sei se vos contei alguna vez a historia de por que se me meteu tanto ollo no porro na cabeza. E resulta que de cativo non comía nada con cebola. Viña o meu pai e a miña nai e aparecíame cos guisos en donde aparecía aí a cebola, aparecía toda... Eu chamaba lixos. Isto ten lixos. Isto que non salga daqui se non é certo. Pero, claro, un día meu pai dixome, a ver, razona un pouco, Xoán, razona un pouquinho. Non te gusta a cebola, non te gusta o allo, non te gusta todo o que sexa verde, non te gusta. Vamos razonar un pouquinho, vamos probar todo un pouco e vamos descartar. Bueno, el fixo para que dixeran, vale, pois o único que non me gusta é a cebola. Non me gusta a textura e tal, eu era un catidiño, era moi pequeno. Entón, el, estou falando, home, nos anos 70, finales dos 70, cando razonou eso comigo, e nací no 71, xa choveu, xa está mirando María, teño aquí diante, e dice, ai, Dios mío, que bello vas. Sí, é así. Entón colleu e enseñou o ollo porro e dice, bueno, a ver se vamos a sustituir. Non é o mesmo nin de broma, a cebola ten moitísimo máis humedade e demais, non? E agora eu non sei cocinar sin ela, empezou a meterlle a todo o porro, que quitou a cebola, e cando tiña que facer a cebola, ou rustría moitísimo a cebola, para que non a notase, ou ya botaba. Pero claro, que evitar a cebola en moitos pratos é complicado, non é doado, Vale, veña, vende para aquí, ahora. Un allo teño dous, son vos, carallo, estes dentes, mi madriña. Aí está. Aí está. E aí está. Estou pensando que en vez de fritilo o que vou facer é meter o machucador de allos. E xa facemos a pasta. Este está medio fastidiado. Este vale, este limpámoslo así, por aquí. Así. E xa o temos listo. Teño por aquí. Así non mancho os fingers. Os dedos. Ben. E para dentro voulle facer aquí un oco para que este en contacto ca tixola. Aí voulle sacar os arumes a ese allo e mesclar. Quieto. Entendedes, non? Comprendedes, non? Capichamos. Xa temos o allo, xa temos o alliño aí, o recendo, mira desde aquí esta couciña, mi madriña, como vai. Buah, como se nota, Nótese moitísimo. Viva o allo! Viva! Bueno, que me queda por aí? O máis importante de todo, que vai quedar o sabor. 2 choriciños. Imos usar os 3, Pero o terceiro o reservamos para xogar con el. Para xogar ca comidiña. Vale, e vale. Abrimos. Quitámoslle a pel si se deixa. Si non vai para dentro. Si non se deixa quitar a pel, non vos preocupedes, Non a vades notar unha vez que catellamos. Esta de a finiña, desta de todo. Esta non paga a pena quitarla nin de broma. Entón facemos así. Joder, que rico, que bo.
Mi madriño. Que ben, Ule. Ten razón este home, Desde logo, eu, con todos os respetos, a todo o mundo que isto estou falando, é unha opinión. Pero sí que é certo que en Galicia temos unha tradición de facer as cousas. Sí que en outros lugares, non? Fanse uns chourizos tamén de cuidadiño, uns embutidos. Pero aquí cuidamos, si con un mínimo esforzo cuidamos o produto, salen virguerías como esta. Sabes perfectamente como che vai a quedar o prato cando está en cru. Solamente por recendo que ten. O nivel de fume. De curado. Moi ben. Agora, abrimos igual que fixemos co allo. O que pasa é que aquí sí que xa non botamos nada de grasa, Non botamos nada de grasa porque xa ten. O chourizo xa ten a súa propia grasa. Aí va outro medio. Aí vai, vades poñervos como quicos hoxe, xa veredes. Eso, iso. Ben. Ben e ben. Isto fora. Isto limpamos. Vale. E o que me queda aquí é para a pasta filo. Con isto, isto vai para aquí, que isto vai para aquí dentro. E temos a manteiga, o urego, sal e pementa que entre capa e capa de pasta filo imos engadillo. Pero iso é outro conto. Vamos rematar con isto. Bueno, deixádeme, vou xiscar un ollo. Mirade o que estou facendo. Estou rustrindo un pouquiño este chourizo, vale? Que se vai facendo. Vedes a grasa que está soltando? Pois todo isto, cando teña aquí rustridiño, vou mesturar co resto das verduras. Non queremos facelo moito, Non queremos deshidratalo de todo. Nin as verduras. Por lo tanto, penso que en 5 minutos ou así, xa o teño listo. Vémonos agora. Ben, a masa filo xa puxen a primeira, a segunda. Mirade, pintamos así, un pouquiño con manteiga. E agora, entre capa e capa, así vamos a poñer unhas 3 ou 4 capas, vale? A ver, un segundinho. Vou poñer isto por aquí, así, e facemos así. A ver, veciño! Hola, compañeira, que andas? Que fun á compra e traeche unha dúcia de ovos. Onde che poño? Alta fai, muller, deixa por aí un estante, onde queiras. Aloja, Tráeme tres. acordeime de ti, ai, Mira, diches. tráeme 3 ovos, que vamos a mañar para botalas... Agora? Sí, A ver, vamos a daquela. poñelos diante, en riba. Espera aí, que vale. xa chos levo. O que facemos é, co pisto este, que o único que fixen despois de cortar con vos foi douralo, meterlle o tomate e darlle 2 voltas, aí está, sin máis. E agora o que estades vendo, outra vez un chisquiño de pementa, un chisquiño de sal, mira para aquí, aprende, mira para aquí, e un chisquiño de urego. Moi ben. E poñemos outra. Ti viches algunha vez? Outra desta, a masa filo. A masa filo, sí. Sí. Ai, sí. É sobre... Ai, esta gustame moito a min, gustame moito traballala. Sí. É moi doada. Bueno, doada hai que mantela en Bueno, frío. sí. Hai que ter esos consellos, Sí, verdad? é verdade. Sí, hai que mantela en frío. Acabo de quitala agora mismo da neveira, non? É moi vistosa, ó. É Doada, sí, é verdade. moi pero vistosa e moi vistosa. rica, moi rica. E por rollitos, ese de primavera que lle Ah, por gusta. rollitos de primavera. Ai, como sabe esta cociña. Eu penso que ten moito conto para vir de Ai, porque eu vexo estache boa, Ai, non perdo detalle. Mira, sobreche Dime. algunha? Porque daquelas che sobra algunha eu tamén. Sóbreme. Sí, vas facer Sí. algo. É que vas Sí, facer? pa comer. Que nos No, vas enseñar? pois A ver, podes facer, conta. home, que estás facendo aí unha tortiña. Vou facer unha tortiña, Claro, sí. isto merece aí unhas flores A para ver, trae para empratar. acá, e como se fan? Pois nun molde de titas moldes, ai, tes que ter, moldes de Teño. magdalenas. Teño moldes, mira por aí, he de ter Xa. algún. Ainda tes que ter os meus, Xoanqui. Os teus non creo Non que ti sabía ajo teu aquí raro. A ver. Mira pa aí. Si, son os dela. son os meus. Son os teus, tes razón, Ah, tes moi razón. ben. Ves que Tes son da miña razón. cativa, que son rosas, Sí, me sí, cago. é certo, toma. Pois daquela, mira, este
fagolle así tamén, mollo un pouquiño para que non se Para pegue. que non ó. pegue. Claro. Ben. Que estes son de silicona, ahora. Sí. Estas cousas modernas, porque así son reutilizables. Home, e e lávase máis. moito. Vai para lavalouzas, e queda aí, xa Sí. está, e queda, verdad? E daquela agora, ai, espera, tes outra táboa como esa? Teño aí nun caixón por aí, teño outra tamén. Voulle A meter ver. outra máis. Van 4. Ai, vou. Tes de todo, aiches. Teño de todo, aquí é unha cociña. Ademais, os compañeros de aquí, xa sabes, tío, sabes, que a min Preparan, estas sí. chamanche, como se chaman, haches? Ou accesorios de cociña. Ai, sí, Que teñen un gaches, gaches. Gaches. Bueno, pois eu pinto tamén, como estás facendo ti aí, quero dicir, daslle un pouquiño, que está na que traballar así, bueno, puñerlle un pouquiño de aceite ou de manteiga. De manteiga? Sí. Claro, para que non peguen. Claro. Moi ben. Isto é moi sinxelo, e queda super vistosa esta pasta, Sí, sí que é moi chula. É moi chula, é moi fina, é moi rica. Aí vou, Moi rica. aí vou. Moi ben. E agora como faz? Coleime. Queres un coitelo, non? Non, nada, mira, Nada, ahora joder. vou facendo como un acordeón, A ver. así. E vala plegando Sí. así, tal cual, como unhas folliñas do acordeón. Sí. Xa verás. Un para un lado, outro para outro. Un E para un outra lado, pa un lado, outro para outro. efectivamente, como os abanicos. Uns abanicos. Cantas fixeches, verdad, no colexio? Cando facía calor, facíamos, collemos unha folla, É por suposto así. reciclada, era de Mira, coller ves? un folio novo para facer iso. Así, e agora enrollas así. Ui, pero A ese ver, truque eu eso non o sabía, reina. pero eu xa che, a mí gustamos moitas manualidades na nosa casa, xa che o dixen. Eu destas cousas é de beleza. Ah, e agora Isto queda é un así. truco que che deixo. O hoxe. becitruco. E Mira, agora... agora pois ou así, e pola así, algo bonitiña, ábrela buena e un pouquiño. enfornas agora, Claro, non? agora enfornámola un Metemos pouquiño. no... Vou che coller outra, a ver. Fai, veña, radiante. Se me dá tempo, Eu vou veña, a seguir ver. montando. Despois disto, collemos e enchemos con ese piso. Aí está. Moi ben. Guai, que está Pois está esta despois riquísimo. é que como lle quedan as beiriñas, así torradiñas do forno. Sí, Digo, pois xa che fai aí un empratado. Que bonito, moi ben, Isa. Ai, como me alegro de que hoxe viñeras a visitarme. Por hoxe aprendo Sí, se eu estou contigo. atenta. Bueno, foi unha compra, Fixes algo? tamén. Sí. Por Pero eso. os ovos son dos teus, non? Non, esos merqueinos, hoxe non estaban, as miñas galiñas non están poñedoras, meu fillo. Ora non, pois non sei por qué. Non, dan un pouco frío, encollese e o deixar- debe ser. Claro, sí, a mí pásame tamén. E non poñen. Pois merqueinos. Vale, aclárame as cousas, porque senón... senón eu son torpón. Todo para dentro. Iba a decir, vou deixar un pouco para facer unha empanada pequeña. Ou, sabedes que? Como facemos tamén cunha coca. Unha coca collemos, con un pouquiño de fariña, un pouquiño de auga, un puño de sal, facemos a coca, poñemos isto por riba, e depois unhas anchoas, ¡pá! Impresionante. Polivalencia. Aquí damos ya todo, hombre. A Aquí, todos, desde sí, logo, a señor. verdade é que cada día deixasme... Como non vou ver esta che vos, faz cousiñas... Facemos o que podemos. Aproveita, bueno, pero... O que hai. Mira aí. Ala, e ahora isto vai ao forno con eso. E agora vai o forno con Sí. isto. Oye, encantado, como me mola. Mira, faime outra cousiña máis, xa que estás aí. Mira, colles isto, o que imos a facer para seguir conservando, se o deixamos aquí, sécase. Entón, Claro. collemos este pano, facemos así para quitarlle xa o aire, e daqui vamos metelo no frigorífico. A neveiro outra vez. Claro, porque aí xa non te fai falta máis a ti, verdad que non, Isa? Non, aún dúas. Bueno, a ver, tiñan que ser números Non, impares, con dúas pero bueno. xéjame. Moi ben. Bueno, é igual, veña, despois polle por aí un ramillete de algo. Mira, Digo que ahora- quedaba mellor números impares para emplatar, pero... É certo, pero bueno, vamos a pasalo, vale? Non vamos a poñernos Esa é unha tampouco. para ti, outra para min. Así xa non hai peja. Despois a terceira di... A Mira, ver, agora? si me quitas as claras e metes aquí as xemas, Vale. 1, 2 e 3, queda perfecto. A ver, logo. Estes chourizos Ai, vai, ui, estaba moi líquido, mira van aí. así. Non pasa nada, se non botes outro. Este cachiño ou collo outro? Bota aquí ese cachiño. Mira, Eso vai quedar por moi aí? untuoso. Bota por aí, sí. Aí vai, ui, que pinta. Mirade. Estaba moi líquida. E aquí o xusto, vale? Forneamos o xusto e sobre todo o calor soamente por debaixo vamos facer. Aí van. Ai, moi ben, é que esta xemiña que se coese por aí. Mete aí. E despois, verdad, Eso cuaja. despois non queremos que calle demasiado, mira que pa aí. queremos que porque despois sería moi interesante que impregnara todo isto. Queda estupendo, queda boísimo. Non quero que me caia. Isto, Sabes que teño eu? Un gache deses
De que? Tamén que hai para separar as claras das xemas. Ai, sí, que hai unha cousa que é como Bota o ovo enriba e escorreche a clara para baixo. Efectivamente. Bueno, eu da verdad que necesitaba unha cociña e que xa quixale para jardar toda atrapallada, Eu xa teño. Eu consejina xa. Ala, Xa teño. e agora outro por aí. Outro por aí, veña. Mira que ben, o Va- primeiro, a mí sempre, Mira que o bonito. primeiro é o Oi, que que proba. bonito. Sí, señor. Aquí o que queremos isto o deixamos así, ao bravo. Sabedes, non asentamos aí ben asentadiño, porque este é o xeito de que quede o vedes ao final. Que luce moitísimo máis, queda moitísimo máis crocante. Vale, estas folliñas así Estas botadas para folliñas dentro. así dun xeito así irregular, sabes? A ver, que che poño isto para Ven para atrás. aquí para fora. E Esta botamos ben. con un pouquiño tamén de manteiga. Así. Bueno, non me digas que isto non ten unha pintaza. Uf, mi A que madriña. sí? E ole, esas verduras... A que eu le ven, claro que sí. Sí, sí, Pero sí. voulle botar un disco máis aquí. Ala. Estas tamén. Xa me olvidaba. Así. Ahora que te vin. Veña. Hai nas que mollar un pouquiño, humedecelas outra vez por aquí por riba. E vamos para o forno? Veña, vamos para o forno con isto. Veña. Ala, Imos, vamos. imos. Tes A unha ver que- terceira man para abrirme? Sí, sí, teño eu aquí. Vai. Aí está. Aí vamos, estes aí. Moi ben. Moi ben. Despois cantamos o tempo. Oye, chiscamos un olliño e despois nos vamos aí. Veña. 1, 2 e 3. Cun bo chourizo galego podemos facer cousiñas ricas como esta. Facemos un pisto rustrindo lixeiramente a cebola, os pementos, a cenoria, o allo e a berenxena. Salpementamos e engadimos 2 chourizos moi picados. Incorporamos o tomate e cocemos 5 minutos máis. Montamos 5 capas de masa a filo incorporando entre elas sal, pementa e ourego. Montamos a torta, engadimos 3 ovos, enfornamos 15 minutos a 180 grados e listo para comer. Bueno, pois xa o temos. E non me digades que isto non ten unha pintaza. Bueno, pois o sabor é increíble. Aquí temos a flor, tamén que nos fixo Isa. Vai dar ese toque crocante. Vedes como quedou? Escoítase, verdad? Bueno, pois isto é o gracioso da receita. Queda moi, moi, moi ben. Un xeito máis. E sobre todo, a recendo que dá o chouriciño, eso, fagas con cofagas, vai estar bon. Se a facemos con este pisto e con esta pasta filo, a masa filo, perdón, isto é unha maravilla. Nada, despedirme de vos, hasta outro día. Un sorriso sempre na cara, por favor. Chao, vémonos.